Boiro vibrará co Remember Fest e o Luns das Peñas nas festas do verán. A asociación encherá de música o municipio con dúas actividades para todos os públicos. As festas do verán de Boiro achéganse e de seguro a música será unha das grandes protagonistas. Esa se está facendo unha tradición que Peñas Boiro, a Asociación Cultural, deixa a súa pegada con dúas actividades moi agardadas, o Remember Fest e o Luns das Peñas. O venres 4 de xullo vivirase a quinta edición deste festival que traerá música de anos atrás e que arrancará ás 8:30 da tarde cun pasarrúas a cargo da charanga Bebe Más. A partir das 11 da noite teremos a festa na Cachada, que vai estar protagonizada este ano pola macrodiscoteca móvil Euforia Disco Show, e teremos as actuacións de Xacobo Mínimo, como sempre, como todos os anos, Paco Vulcano e como o atractivo especial do cartel e o cabeza de cartel deste ano ven sendo Sónico DB, que é un dúo de DJs galegos que comezaron neste mundo fai 25 anos como dúo, e de feito comezan a xira especial dos 25 aniversario na nosa festa. O dúo está formado por DJ Goro e Cristian Sónico e fusiona música tradicional galega coa electrónica. Remember Fest que rematará ás 3:30 da madrugada. Ao mesmo tempo, teremos tamén varias food trucks. Teremos, por un lado, a de Galicia Sabamar, durante esta xornada, o primeiro día das festas de Boiro, o venres, ali para dar uns pinchos gratuitos a xente que acuda primeiro á festa, e despois teremos outras tres food trucks para poder repoñer forzas tanto durante a festa como ao remate dela. E o 7 de xullo será o Día das Peñas, que cumprirá a súa 17ª edición no Parque da Cachada. Comezará ás 11:30 da mañá coa xuntanza de peñas para seguir ás 12 cos xogos e cunha festa infantil para os máis pequenos. Ás 2:45, na parte de abaixo, xa unha vez finalizadas os xogos, teremos o tradicional mangueirazo de honra e posterior festa da auga co camión de protección civil. E a partir das 2 da tarde teremos o grupo local de Cuncas, que será o protagonista durante a sesión Bermú, que terá unha duración de 90 minutos, e ás 3:30 pasaremos ca comida peñeira, a cual invitamos a todas as peñas e a todos os peñeiros. Este ano o mangueirazo de honra está protagonizado por Irmás Marcos e Anxo Nieto e por Miriam Vilarnovo, tres xóvenes de Boiro que fixeron un proxecto de aforro enerxético no sector da conserva, un sector tan importante como é o sector conserveiro na nosa comarca e tamén aquí na localidade de Boiro. Bueno, dende aquí, insisto, invitar a toda a xente, non só de Boiro, senón da comarca, que veñan ás festas de Boiro, que son as primeiras da comarca. E a partir das 5 da tarde dará comezo a sesión musical. As actuacións de Ivan Sounds, DJ Places, DJ Enter e máis Marcos Magán, o noso DJ residente de Peñas Boiro AC. Isto vai ter unha duración de 5 da tarde a 10:30 da noite para despois poder dar paso á tradicional verbena, como todos os días. A Concelleira de Cultura boirense, María Outeiral, destacou o traballo de Peñas Boiro AC e agradeceu a súa implicación para estar un ano máis nas festas do verán, con dúas propostas xa asentadas na programación. Enche de orgullo que unha asociación cultural como é Peñas Boiro intente que as festas de Boiro teñan unha programación moito máis amplia do que xa ten. Isto que indica é que a cooperación e a colaboración das asociacións boirenses fan que se mellore en actividades culturais. Eu creo que teñen un cartel excepcional, creo que a festa familiar que fan o Día das Peñas pola mañán con eses xogos tradicionais no que todo o mundo pode participar, tanto nenos pequenos como familias, e esa festa de hinchables dalle un toque especial ao luns das festas de Boiro. Boiro vivirá as súas festas do verán do 4 ao 9 de xullo, onde non faltarán o Remember Fest e o Día das Peñas.